voto que lle doe o Partido Popular é o voto o Bloque Nacionalista Galego. Non lle doe a abstención. Non lle doe nin siquera o voto PSOE. Xa sabe perfectamente Rajoy que o PSOE se acaba de declarar leal oposición. O que lle doe é o voto o Bloque Nacionalista Galego. Por eso anda o señor Feijóo tan empeñado en arrearnos día sí, día tamén. Sabe o señor Feijóo que na Galiza o oso que hai que roer é o do Bloque Nacionalista Galego. Pero que saiba, e saiba, señor Feijóo, que este oso é duro, duro, duro de roer. E despois do 20N, a dire o dentista. Vai o dentista. Hoxe, efectivamente, moitas persoas desconfían das persoas que traballamos na política porque observan que hai gobernantes que limiten das súas responsabilidades ante os votantes e aceitan as medidas que promoven os grandes poderes financieros. Efectivamente, os partidos políticos apostamos ou apostamos pola defensa do benestar da maioría da población da nosa sociedade ou pasamos a ser apéndices dos grupos económicos que non se presentan ás eleccións e que o que queren é controlar os parlamentos e os gobernos. No BNG sabemos moi ben con quen queremos estar e a quenes queremos representar. Queremos estar e representar aqueles mozos e mozas que só teñen alternativa da emigración ou do paro. Tamén das persoas que están pagando os custes dunha crisis que las non provocaron. E, por suposto, queremos representar e estar cas persoas que están indignadas ante eses obscenos beneficios que siguen a ter os especuladores e os banqueiros. Onte, aquí en Lugo, alguén chegado do pasado e apelidado González recoñeceu que teñen cabreada moita xente. E logo, como non van estar? E logo, como non van estar? Están cabreados, están desorientados, desconcertados entre os que fixeron o que agora din que non se debe facer, o Partido Socialista, e os que non dixeron nada e agora din que o van facer eles, os do Partido Popular. Pois para os cabreados do Partido Socialista, voto o Bloque Nacionalista Galego. Para os cabreados co Partido Popular, voto o Bloque Nacionalista Galego. O día 20 de novembro temos unha oportunidade de cambio. É a alternativa que ofrece o BNG, que ven avalada polo noso traballo, pero tamén por medidas concretas, coherentes e creíbles. Por iso vos digo que lle demos, que lle dedes unha oportunidade a Galiza. De nos depende que as cousas cambien. Moitas gracias a todos. Eu digo que estremece, estremece escoitar ou ver o que sucede, as propostas que se fan, e vos lo digo da seguinte maneira. ¿No? A mí me resulta absolutamente estremecedor escoitar a don Felipe González dándonos leccións. Escoitar a don Felipe González falar de que hai que modificar este modelo de Europa. Pero hai que ter valor para escoitar desta persoa que non solamente hasta aí dous días resultaba que era un dos pilares desta construcción europea, desta da que estamos sufrindo. Hai que botarlle valores para escoitar que aquel que efectivamente cando se fixo a integración no mercado común europeo, hoxe Unión Europea deixou de lado o leite e todos os sectores productivos deste país. Hai que ter valor para que un señor que efectivamente está facendo de izquierdista nun mitin ao mesmo tempo es que está sentado no Consello de Administración de Gas Natural. Hai que botarlle valor. A medida que vai a campaña electoral, vai se vendo, por suposto, a xenda oculta do Partido Popular e do señor Rajoy. Sabedes que en maio do ano 2010, Mariano Rajoy e outros dirixentes do Partido Popular descualificaron o señor Zapatero por aceitar o dictado da Merkel.
Falaron daquelas de que o Estado español era un protectorado da Unión Europea. Eso o dixo o señor Rajoy en maio do ano 2010. Fixeron uso dese patriotismo español de folla de lata que tanto lles gusta. E agora, que vai decir o señor Rajoy e, sobre todo, que vai facer cando os ínclitos mercados están anticipando o seu triunfo electoral con unha suba espectacular da prima de risco e o conseguinte encarecemento da débeda pública? Hai informacións que din que Mariano Rajoy xa estuvo o teléfono, xa falou con Merkel para recibir ordes e para pedir papas. Ou sexa, axenlloarse e decir amén o que lle manden. Igual ata lle indican o nome do ministro ou da ministra de Economía que debe pôr. Curioso, os mesmos que se soliviantan ante as demandas de autogoberno de Galiza, do País Vasco, de Euskadi ou de Cataluña, non son capaces de manter a mínima dignidade ante os xefes da dereita europea. Non hai dúbida. Tanto, o voto útil neste país é Bloque Nacionalista Galego. E non son tempos de andar perdendo votos. A única alternativa no noso país, galega, de esquerda, que ten posibilidade real de ter representación no Congreso e no Senado, é o Bloque Nacionalista Galego. E eu vos animo a votalo decididamente, con Galiza na cabeza, co corazón donde debe estar, na esquerda. Ánimo, adiante e a ganar o intento. E amigos, o voto é demasiado importante como para firmar cheques en branco e para entregarlle os partidos que minten ou non contan a verdade. O que necesitamos o 20 de novembro son forzas políticas como BNG que garanticen un cambio de políticas e non un cambio de cara. Por eso, a situación está moi mal, pero podemos evitar que vaya pior, e eso depende do que fagamos o 20 de novembro. Si queremos, podemos cambiar as cousas. Por eso, dendo BNG, que amamos a Galicia e que levamos a Galicia no corazón e na cabeza, pedimos vos o voso apoio, un apoio na confianza de que non vos imos a defraudar. Por eso pensamos que non vos ides arrepentir, e moitas grazas pola vosa presencia e polo voso apoio. Moitas gracias.